Para acceder a unha impresora compartida noutro equipo da rede en Windows XP, accederemos á opción de impresoras e faxes do menú de inicio e agregaremos unha nova impresora. No asistente seleccionaremos agregar unha impresora de red ou impresora conectada a outro equipo. Buscaremos unha impresora e aparecerán os equipos da rede e aqueles equipos que teñen unha impresora compartida poderemos con un doble clic ver a impresora compartida, seleccionala e continuar o asistente para instalar esta impresora compartida noutro equipo. Aquí aparece a impresora compartida noutro equipo, o icono con un cable de rede conectado á impresora indica que é unha impresora de rede remota conectada noutro equipo.